Continuamos, saúdo agora o voceiro municipal do PSDG-PSOE no Concello de Ourense na Deputación, ademais de secretario provincial dos socialistas ourensáns, Rafael Bellarino, bos días. Moi bo día. Bueno, desbotada a moción de censura, non? Ou aínda colea? Bueno, a xente non se lle pode quitar a esperanza, non? Eu non quero decir que este feito, ni moito menos, pero quero decir que eso de que da esgotado, non son partidario de decirle a xente que as cousas son imposibles de facer, para eso estamos en política, non? Para intentar darlle a xente esperanzas e para facer sobre todo aquilo que está pedindo a cidadanía. A cidadanía a día de hoxe, se lle dan a elexir ou se houbera posibilidade de facer un referéndum para ver se iba a seguir ao fronte do Concello como Gonzalo Pérez Jacome, o resultado creo que acertaría todo o mundo, non? Entón, o único que se pode decir a xente é que non perdan a esperanza, que todo é posible, pero bueno, que a fin de contas tampouco podemos avanzar nada, porque se houbera algún asunto que avanzar sería público, non? Chegou a estar sobre a mesa algunha proposta firme de entendemento, de acordo? Bueno, o que podo decir neste caso é que non son moi partidario de que cuestións que deben tratarse con moita seriedade e rigor e sobre todo non crear falsas expectativas, pois digamos que se dé algún tipo de información que poda xenerar confusión na xente, non? É dicir, si existen contactos, eses contactos pode que fructifiquen ou non, pero a posibilidade de que exista esa moción non hai que esgotala. Claro, aínda está aberta. Sí, ainda está aberta. Pudo ser alcalde de consenso o concelleiro edil de Ciudadanos José Araujo? Bueno, esa pregunta desde logo non podo contestar eu porque non teño coñecemento da mesma, non? Que se baraxou e se falou dela en algún momento, sí, pero que eu tivera pois algún tipo de ofrecemento para chegar a ese tipo de situación ou elección, pois non tuve coñecemento da mesma. Obviamente non voy a decir que pide o Partido Popular e que piden vostedes. Bueno, non sei o Partido Popular que é o que pide, ainda que me podo imaginar, en todo caso sí podo decir o que pide a cidadanía, e a cidadanía o que pide é unha cidade estable, unha cidade que teña preocupación realmente por os problemas da mesma e non por proxectos irrealizables ou sobre todo por ocurrencias do día, que teña en conta que os recursos públicos son de todos e que hai que manexalos con rigurosidade, e o que necesita en definitiva a cidade é unha estabilidade e unha dirección da que ahora carece. Falemos do Concello. Como ve un Concello gobernado dende comezos de mes por un alcalde con 3 edís, agrupando entre todos eles pois a totalidade da xestión municipal? Bueno, xa dixen que eso era inadmisible, que se eu estivera nesa mesma posición sentiríame tremendamente incómodo e non creo que pudera afrontar con garantías toda esa xestión pública. Non creo que este grupo de concelleiros teñan unhas competencias que excedan as dos demais mortais, non? Cando se teñen que enfrontar a unha cidade de máis de 100.000 habitantes necesítase de todas as habilidades, de un gran compromiso, de unha responsabilidade e sobre todo de unha capacidade de planificación moi importante, que podan facerse cargo de unha cidade. Pareceme realmente unha entelequia. Non o comparto en absoluto, sei que a cidadanía tampouco, vemos todos os días o que está a pasar. O último que ocurriu, pois esa negativa que houve agora a apoiarse nunha medida de aforro para que ao Estado daba un 30%, non? Para poder aforrar o custe dos autobuses, dando como única e peregrina excusa que era algo que podía dar traballo e a fin de contas era só para un mes, se é só para un mes non nos vale, non? É dicir, algo que é bo para os bolsillos da xente, sexa por o tempo que sexa, e que exixe un pequeno esforzo que menos dunha administración pública para tramitalo, que sexa esgotado simplemente porque o alcalde non lle ve interese. Non lle ve interese porque ten unha falta de empatía evidente e por outra parte unha capacidade de traballo nula. Neste mesmo senso, xa que o cita, acudo a unha información do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, que recibiu o compromiso de todas as comunidades autónomas e de 178 entidades locais para reducir a lo menos un 30% o precio do transporte público urbano e interurbano. Adheríronse ao programa a maioría das entidades locais que poden ser ver beneficiadas. Entendo que boa parte das grandes cidades, e tamén se suxire que tanto as comunidades autónomas como as entidades locais podan mellorar esas condicións de axudas, pois aportando tamén propios fondos. No caso do Concello de Ourense, acaba de emitir un comunicado o Concello que di que xa posee unhas tarifas de transporte urbano con máis descontos, as de maior desconto de España, que esa é unha das razóns, aparte dos prazos, e salienta o alcalde que o prezo do servicio de autobuses de Ourense é dos máis baixos do Estado e ademais onde maiores grupos de persoas son beneficiarias de transporte gratuito, tarifa ordinaria 0,85 euros, tarxeta Milenio ordinaria 0,62 euros, tarxeta Milenio estudiante 0,43 euros, tarxeta Milenio terceira idade xa viaxan gratis terceira idade pensionistas, tamén discapacitados, tamén viaxan gratis desempregados.
esa é, digamos, unha das explicacións que hoxe sobre as que redunda o alcalde de Ourense. Sí, medidas todas elas que son anteriores a él, obviamente, que se intentou primar o transporte colectivo como fai o Estado. O Estado, esta medida é unha medida dirixida nun contexto de situación de crise económica onde está intentando primar o transporte colectivo. Como fai a través dun decreto a nivel xeral. En ese decreto, ademais, o que se estipula é que as entidades locais poden beneficiarse dunha axuda do Estado para abaratar un poquinho máis os billetes nesta situación de crise. Esta situación de crise que para o alcalde parece que non existe, obviamente el non a ve, e desde logo que para a cidadanía pois é unha mala nova porque é un xesto simbólico, ademais moi importante, é dicir, na medida en que se dispón dunha axuda pública, estatal, coa que debe contribuir o Concello para facerlle a vida máis fácil, económicamente máis levadeira a xente, o Concello opta por non facelo. E dá todas as excusas que queira. E ademais, como cando se quere mentir, non? E ocultar a verdadeira razón é que non ten interese, e que ademais non hai planificación e non hai capacidade de traballo. Entonces, como non lleve ningún tipo de rendibilidade a nivel persoal, pois opta por estender ese razoamento a toda a xente. É dicir, a xente non se vai beneficiar desto porque xa está moi beneficiada e non temos por que baixarlle ningún céntimo máis no seu billete porque creemos que xa está suficientemente baixo. De verdade, esa é unha excusa que moita xente non pode comprender, porque na medida en que se poda beneficiar económicamente as persoas que recurren ao transporte colectivo e aquelas outras que con esta medida se animarían ao mellor un pouco máis a utilizar o transporte colectivo, que ven a que temos un Concello que, a diferencia das grandes administracións locais de todo o Estado, pois se exclúe a sí mesmo de facilitarlle a vida á xente. O que non se ve en Ourense, na cidade, a actividade cultural este verán, actividade cultural propia do Concello. Bueno, nin cultural nin de outro tipo. Hai un estudo que pasáronme recentemente onde o precio do aluguer de todos os locais comerciais creo que caeu a cerca da metade. E, sen embargo, de aquí siguen a fuxir todas as iniciativas comerciais, porque están vendo que Ourense non é unha cidade con presente nin con futuro. E todo eso por unha deriva que está levando a que esta cidade deixe ser atractiva e que vexamos que todo ao noso alrededor se desenvolva comercialmente, culturalmente, económicamente, mentres nós aquí, pois, cada vez caemos nun burato máis fondo onde a xente entra nun estado depresivo que lle impulsa a marcharse da cidade. Eso é o que non pode ser, eso é o que temos que cambiar. Por eso, cando me dicía antes se estaba esgotada a posibilidade dunha moción, eu creo que un político honesto que intenta dar un pouco de ilusión á xente, motivala, non pode quitarlle ningún tipo de esperanza. Ao contrario, hai que intentar que esa esperanza, esa chama siga viva para decirlle a xente que aínda hai un hálito de posibilidades de cambio antes de chegar ás seguintes eleccións. Non temos por que pasar por un calvario de case 9 meses cando o mellor é posible cambiar. Bueno, aunque si falamos de cultura, o alcalde viaxou últimamente a Portugal coa idea de importar unha festa medieval, non sei se está ao tanto. Bueno, a idea de Jacome sobre o que é cultura, pois, a verdade, diverse bastante do que diverse nos común dos mortais. Cando unha persoa vai a unha cidade, un dos atractivos desa cidade é onde está o seu pouso cultural, que normalmente está no ámbito, por exemplo, museístico. Chegando a Ourense, o museo municipal, o único que temos, está fechado. E o outro museo, que é o que temos, o que el quiso convertir no seu día nun lugar de oficinas, a Sala Valente, pois, bueno, é o único rescoldo que temos que brilla un pouquiño, moi pouco, nunha cidade que carece de atractivos turísticos, comerciais, económicos e culturais. E, sen embargo, a cidade está chea de turistas día a día, vemos a lo menos na zona bella. Sí, é certo que medrou o turismo, porque o turismo está medrando en toda España a todos os niveis. É dicir, non hai ningún cambio. Algo terá que ver o AVE tamén. Sí, bueno, o AVE de rebote, non? Porque hai que dicir que o AVE está traendo un gran número de persoas que se desplazan a Ourense como parada término neste momento, non? Que chegará un momento en breve en que deixará de ser de parada término, será un lugar de continuación a outros lugares de Galicia e veremos que pasa despois. Pero bueno, así a xente aproveita para chegarse a Ourense e despois atópase o que se atopa. Claro, que quere ver algo a nivel cultural e non o ten, nin actividades, nin lugares, quere ir a ver as termas e ten moi pouquiña cousa, e eso é casi todo pechado e en mal estado, quere ver, en definitiva, actividade a través de iniciativas como pode haber noutros concellos pequeniños, como falamos de Carballiño, falamos de Verín, falamos de Barco, falamos de Celanova, falamos de Ribadavia, lugares onde a súa poboación é moito máis reducida que temos na cidade, sen embargo, a actividade cultural pois brota por todas partes, non? Aquí o que temos é unha sequía absoluta que nos leva, pois, bueno, a ser un reflexo, ni máis ni menos, do alcalde que temos e das persoas que o acompañan. 4 persoas. De verdade, que xente, se ahora mismo tivera a oportunidade de votar
ou de facer un referendo ou de cambiar esta situación, estaría cambiando inmediatamente. Iso é o que quere a xente, é o que quere a cidade. Citou vostede o termalismo, pisciña termal de Asburgas, que tamén vai para longo. Sí, bueno, ao menos un ano, non? Bueno, é un exemplo máis. Por que retiraron a moción solicitando a demisión do edil Telmo Ucha no último pleno? Teñen intención de volver a presentala? Sí, ímola a presentar de novo porque, reflexionando un pouco despois, dixemos a verdade que calquera podría se escudar en que non estaba presente a persoa para decir que, bueno, que aproveitamos para facer leña do árbore caído sen estar o árbore de diante. Pois nós queremos que este Telmo Ucha de diante para que sexa el mesmo quen dé as explicacións de por que está actuando como está actuando. Preguntamos a semana pasada aquí en Onda Cero e dixo, entre outras cousas, que igual hasta vota a favor. Bueno, non me extrañaría nada, porque ese é, a fin de contas, pois o modo de proceder desta xente, chan buscar o titular, despois non ter ningún argumento de defensa, nin legal, nin funcional, nin competencial, e a fin de contas, como parece que teñen unha patente de corso que os libra de calquer tipo de consecuencia, pois créense inmunes e que poden dicir calquera cousa. O que está pasando na policía local é lamentable. Temos a unha superintendente, unha persoa que solicitou a apertura dun expediente, un expediente que ten que ver cun expediente de posible caso de acoso, que saibamos a día de hoxe non hai nada, e o propio alcalde nun acto aproveita para cargar contra unha muller que é a máxima representante policial, justamente cando esa muller non está facendo nada contra él neste momento, simplemente está de baixa, non? É algo que non o podo entender porque fai caer a Ourense na cima máis profunda, de verdad, da misoxinia. Unha cousa que se comproba unha e outra vez repetidamente con todas as mulleres coas que ten algún tipo de contacto político Gonzalo Pérez Jaco. Fala vostede da celebración do San Roque, no que aludía o alcalde que a retirada de determinados beneficios pluses a determinadas persoas con responsabilidade na policía local, pois facía que funcione mellor a policía local. Bueno, de verdade que é unha explicación tan sui generis e tan afastada do que é a realidade que o que nos leva é a preguntarnos como é posible que un concelleiro que depende dese alcalde, e ese alcalde ten coñecemento, force a porta dunha persoa que é a máxima representante policial, furgue ali nos seus caixós e no que sexa, e que diga que vai amparado con todos os requisitos e que cumple con todo cando fai ese tipo de actuacións. A mesma persoa que ademais pois é a que utiliza un edificio da policía local para que un grupo de amigos desta persoa pois suban á azotea, un lugar que só se pode acceder a través dun arnés para justamente para tarefas de cuidado extremadamente perigosas, e que ademais minta descaradamente dicindo que había ali xente que estaba utilizando drones. Bueno, aquí é unha cantidade de salvaxadas perpetuas unha tras outra continuamente, que dice bueno, estamos vivindo nun concello normal, nun concello responsable, nun concello serio, ou estamos vivindo nunha casa de tolos donde todo é posible. Xa coñecemos, e entramos en política, os candidatos do Partido Popular, do BNG e de Democracia Ourensana na alcaldía nas próximas municipais. Elección con apenas debate por diferentes motivos. Haberá varias candidaturas ás primarias á alcaldía de Ourense polo Partido Socialista? Bueno, eso saberáse no seu momento, non? Eu anunciei públicamente, foi unha única persona que dixo que sí se ia a presentar, pero bueno, non podo responder por outras persoas que así desexen facelo cando chegue o momento. Non está aberto ese prazo, pero pódense manifestar evidentemente antes del ou cando se abra oficialmente. No Partido Socialista dispoñen a día de hoxe de algunha enquisa recente? Non, máis aló das que saliron en prensa, non. E dende a súa posición no Partido Socialista, como ve as críticas ás medidas de aforro enerxético aprobadas polo goberno? Bueno, son incomprensibles, non? Porque o goberno, a fin de contas, moita xente que alude, por exemplo, posibles perigos que pode haber por baixa de iluminación nocturna, etc. Eu convitaría a esta xente a que vindera un paseo por os países que nos rodean, que salgan de noite e que vexan como é a iluminación neses lugares, unha iluminación moito máis tenue, moito máis axustada ao consumo, e que neste caso, no caso de España, en ningún caso afectaría o alumeado público. É dicir, vamos a ser claros, nos concellos pequenos onde, por exemplo, non hai escaparates, non hai ningún outro tipo de medidas ilumínicas máis que as propias do alumeado público, non vai a cambiar nada. Por lo tanto, ningún pequeno concello que nesta provincia son prácticamente todos, menos a cidade, se vai ver afectado, e na cidade vai se ver afectado no que corresponde á iluminación dos escaparates, cunha medida que nós entendemos que a partir dunha hora determinada pois non ten moito sentido publicitario, e máis que iso, despois o que é a iluminación das rúas está garantida por o alumeado público. Pareceme unha crítica gratuita e unha crítica que ademais que vai contra criterios de sostenibilidade medioambiental, de consumo de CO2, de aforro enerxético e, en definitiva, de mellora para a economía, que ten todo o sentido do mundo.
De feito, é unha actividade que se fai todos os anos, que é a actividade de pechar a iluminación de todos os edificios, monumentos, alumeados públicos durante un tempo na hora do planeta, que todo o mundo aplaude, incluído hasta os partidos políticos que critican neste caso a medida do goberno. Creo que é unha crítica gratuita e que criticar por criticar con un único objetivo do desgaste do partido no goberno. Onte aquí nunha tertulia que compartía con dúas mulleres contaban ou explicaban que mal asunto si a seguridade cidadá depende da iluminación dos escaparates. É un razonamento impecable. Neste mesmo contexto, lembremos que onte o goberno anunciaba, despois de poucos días, que o descenso no consumo en España, en liñas xerais, estaba nun 3,7%. Pese a todo, hai moitísimo debate, moita politización sobre este asunto. Hai comunidades como a de Madrid que recurre, comunidades como a galega que critica, pero acata, e en todo caso tamén chegaba unha reflexión a esta mesa na xornada de onte, que era, bueno, se a Xunta de Galicia se vai facendo recomendacións en materia de aforro enerxético dende hai anos, o que sucede é que, claro, van nesa liña, pero son recomendacións, non son obrigas. É dicir, non se debate, non se discute tanto estas cuestións nos sectores, entre comiñas, afectados, que sí, o caso das medidas de aforro impulsadas polo goberno central e cecais, máis puntualmente sobre o tema das portas. Bueno, eu creo que, a fin de contas, as posicións das distintas comunidades autónomas reflicten tamén a posición política de cada unha delas, é unha maneira da súa personalidade política. Así, por exemplo, Madrid vive políticamente a conta de criticar o goberno do Estado, e foille moi ben o resultado nas eleccións electorais, pero bueno, foi nesas eleccións, xerais, foi un resultado na que a confrontación directa co goberno do Estado lle deu rédito. No caso de Galicia, pois tamén esa xoga máis na ambigüedade, non? É dicir, nós vamos a acatar, ainda que non compartimos, que a propia posición de Feijóo pois a nivel do Estado. A ver, son posicións políticas que en ningún caso reflicten ningún tipo de medida económica de calado, e sobre todo medioambiental, defendible, porque cal é a alternativa? A alternativa é non facer nada, é consumir máis, é poñer máis luces nos escaparates, é deixar que a xente o seu libre albedrío unhas fagan que sí, outras fagan que non. Se nos comprometemos, se hai un compromiso claro a nivel europeo de intentar reducir os niveles de CO2, si ademais ten sentido e podemos chegar a un acordo, pois o importante é chegar a ese acordo. Cando se está nun país como é este país, no noso país, onde é tan difícil chegar a acordos, e o Estado, pois, baseado precisamente na dificultade que ten para chegar a eses acordos, decide impor unha medida porque medioambientalmente hai que facelo, nós creemos que eso non é unha cuestión que poda xerar ningún tipo de debate, máis alá do debate político estéril, que neste caso nos vai levar, pois bueno, que se manteñan e se polarizan aínda máis posicións políticas, cando este país non necesita máis polarización. Este país o que necesita é acordos, e eses acordos podese chegar a eles se é posible ir unha vía de diálogo. Eso é o que hai que facer. Curioso que as felicitacións ao goberno últimamente solamente chegan da Unión Europea. Sí, porque, claro, parece que aquí vivimos un pouco ao marxe de Europa, ou polo menos o Partido Popular a nivel estatal está xogando esa batalla, unha batalla que se vai a vislumbrar no ano que ven, non? Entonces, bueno, veremos que dá de sí, porque inicialmente Feijóo parecía que viña ca idea de entablar un modelo máis de diálogo e máis moderado que o que estaba facendo Casado, pero vemos que esa deriva non acaba de concretarse. Eu creo que debería rectificar ese rumbo, e se o fai, creo que sería beneficioso para a política en xeral e tamén para o Partido Popular. Non se fai tanta política nos concellos nos que a seca obriga ás restriccións, que é porque hai concellos de todo signo e todo o mundo entende, ou a gran maioría entende, que falta agua e non é por culpa de ninguén. No caso das medidas de aforro enerxético é que vai haber problemas co gas, pero aí sí hai debate político. Bueno, porque parece que o gas é unha cuestión que nos queda máis afastada, máis lonxe, non? Sin embargo, o tema da auga é un tema moito máis cerca da pel. Entonces, que un concello, efectivamente, cando ve que un concello que está ao lado se queda sen auga, pensa inmediatamente que eso tamén lle pode acontecer. En esas circunstancias fai falta o apoio de todo o mundo. Teño que falar, por exemplo, estes días en Ribadavia, que están pasando unha situación moi crítica por un abastecemento por o que levan loitando desde fai moitos anos, porque o modelo que tiñan ata agora era insuficiente, como quedou agora demostrado. Bueno, pois as distintas administracións públicas, ben sexa locais, administracións locais como a propia Deputación ou a Xunta, están colaborando con unha administración que sabe que necesita un cambio de modelo e as demais administracións son sensibles a esa demanda. Pero claro, vémolo nun territorio moi perto de nós, moi preto. Cando parece que o gas é unha cuestión de Arxelia, unha cuestión de Rusia, unha cuestión, a ver, cheganos ahora gas licuado de Estados Unidos para compensar un pouco a situación que temos, pois parece que é unha cuestión que, en fin, que se nos escapa un pouco, que podemos facer política con ela. Creo que non é responsable
sinalar que a distancia sexa un motivo que permita ter un debate que desde logo é estéril. Imos a Deputación sorprendeulle, supoño que non, o retorno de Monselamo ao Partido Popular. Non, a quen lle pudo sorprender. E ve a Pepe Araújo no Partido Popular tamén? Sí, tamén é unha tendencia que creo que se preguntáramos na rúa, non? Porque, a ver, estos son sensacións, non? Entonces, estas sensacións baseanse un pouco en perspectivas, puntos de vista, experiencias previas. Bueno, creo que se lle preguntáramos a xente, fixéramos unha enquisa na rúa, se iso ven así, eu creo que a gran maioría diría que sí. Sigamos coa Deputación. Veñen de denunciar vostedes o gasto de 7.500 euros en toallas co logo de Ourensanía. Propaganda innecesaria? Bueno, é que creemos que hai outras áreas de gasto moito máis prioritarias. O logo da Ourensanía, o logo instalado por o actual presidente de Deputación Provincial, que non temos nada que estar en contra dese logo, un logo que representa a imaxe que el ten da cidade, pero entendemos que hai outros gastos máis prioritarios e que neste caso, pois, bueno, de verdad que era bastante accesorio desde o punto de vista, polo menos do Partido Socialista, levar a cabo un gasto desta natureza. E por último, votou de menos a ausencia de iniciativa institucional para lembrar onte o aniversario do fusilamento de Alexandre Bóveda? Bueno, é que o día de Galicia Mártir, que era un día que supostamente iba a instaurarse, pois ten que ter un calado histórico, ten que ter un calado tamén, por que non dicilo, non? Baseado un pouco na defensa de uns valores que Alexandre Bóveda defendía, pero que a día de hoxe nesta democracia aínda non son compartidos plenamente por todos os grupos políticos. É como a cuestión de memoria histórica, memoria democrática agora, que non acaba de suscitar un acordo necesario entre todos os grupos políticos, e aí é onde xurden precisamente estas cuestións, como por exemplo o tema das 13 rosas en Madrid, en outros lugares, que parece que non acaban de cadrar, porque este país no tema da superación do que foi a guerra que se librou neste país con unha sublevación militar, pois aínda non está moi claro realmente cal é o discurso xenérico que todo o mundo debe aceptar. Rafael Villarino, secretario provincial dos socialistas ourensáns, voceiro na Deputación e no Concello, gracias por acompañarnos hoxe nesta conversa nos estudios de Onda Cero. Bo día e ata unha nova ocasión. Moi amable, moitas gracias.